E a imaxe dun camión atravesado no medio e medio da A52. A cabina quedou pendurada no baleiro. A porta abriuse e o camioneiro morreu despois de precipitarse dende uns 30 metros de altura. Que tal? Boas tardes, benvidos ao Telexornal. O Goberno trata de reconducir a polémica pola súa ausencia no funeral de dous gardas civís mortos cando perseguían unha narcolancha e polas declaracións de María Jesús Montero, que cualificou o sucedido de accidente laboral. Os axentes enfadados apuparon esta mañá a Marlasca en Xaén. A las familias de los 3 guardias civiles fallecidos. Rompían así as súas palabras a súa intervención. O ministro de Interior díxolles que está rabioso e doído. Tivo que aguantar eses apupos neste acto de xura de bandeira dos novos axentes. E o desenlace non podía ser peor para a francesa contaxiada por antivirus. Está en coidados paliativos. O virus atacoulle os pulmóns e respira grazas a unha máquina. Galicia suma novas prazas de educación infantil. Ponteareas é un exemplo do modelo que a Xunta quere estender a máis concellos para facilitar a conciliación das familias. 5 mozos decidiron resolver a golpes as súas diferenzas en Foz. Montaron unha lea na que incluso sacaron unha pistola e un coitelo. Pelexaron en pleno centro da vila e a media tarde. Neste Telexornal Mediodía veremos como se adestran os equipos de emerxencias para actuar cando a situación é límite. A un home arrastrao a corrente polo río Miño en Lugo e os rescatadores teñen que sacalo da auga con cordas. É un simulacro, pero recrea intervencións reais ás que se enfrontan cada ano. Este non foi un simulacro. Bruno é un médico galego que se converteu nun heroe improvisado nun tren. A súa intervención áxil e rápida salvoulle a vida a unha pasaxeira que estaba sufrindo unha reacción alérxica e apenas podía respirar. O importante é que o edema lle comprime a vía aérea, esta se pecha, entonces a paciente pois pode quedar en asfixia, non? Hoxe non se fala de outra cousa nos cafés. Esa polémica comparecencia ante os medios de Florentino Pérez deixou perlas como estas. A ver, esa niña, joder, que tiene derecho a hablar. Que todos vosotros sois moi feos, joder. Que tal, Lola? Xornada histórica pro Deportivo da Coruña. Mandatarios do club foron recibidos este mañá polo Papa. Un encontro na Praza de San Pedro. O Depor entregoulle ao Pontífice unha camiseta personalizada e unha figura da Virxe do Rosario. Nos deportes, o soño da Champions durou pouco despois da derrota do Celta na casa co Levante. O equipo de Giraldez puxose 2 veces por diante, pero o rival moi necesitado de puntos remontou. A vitoria do Betis certificou que a loita dos celestes é a partir de agora pola Europa League. E despois dos 3 bons destes días temos unha tarde bastante máis tranquila. Agora o que preocupa é o vento do norte, que condiciona moito a situación. Hai nubes na Coruña e en Lugo, e temos o día algo máis aberto en Pontevedra e en Ourense. O ministro do Interior sitúa a loita contra o narcotráfico como unha prioridade para o Goberno. Fernando Grande Marlasca di que comparte a dor e a rabia despois desa morte de 2 gardas civís de Huelva cando perseguían unha narcolancha. A las familias de los 3 guardias civiles fallecidos. Os axentes están enfadados e recibían así con apupos as súas palabras. Era o acto de xura de bandeira dunha nova promoción de axentes da Academia de Baeza en Xaén. Quiero reiterar aquí mis condolencias a las familias de los 3 guardias civiles fallecidos en acto de servicio en los últimos días, que se suman a tantos y tantos compañeros caídos en la dilatada historia de este cuerpo. Tragedias que nos golpean y que nos causan un profundo dolor.
A ausencia de ministros nese funeral é tan só unha das polémicas que rodea a traxedia. A outra son as palabras da candidata do Partido Socialista á Junta de Andalucía no debate en televisión no que cualificou esas mortes de accidente laboral. Despois rectificaba. As asociacións profesionais non escatiman en críticas. Primeiro foi a ausencia de ministros no funeral. Despois, estas palabras da candidata do PSOE á Junta de Andalucía. Los accidentes laborales tienen que ser una prioridad. A polémica prendeu de inmediato e horas despois... Y que, por supuesto, eran fallecimientos, como no, en acto de servicio. Montero tenta calmar os ánimos, pero a súa mensaxe non calla dentro do corpo. Nos parecen una recogida de cable histórica porque no les ha debido salir como esperaban. Os implicados na loita contra o narcotráfico no Estreito exixen máis medios. Siempre el crimen va por delante, es algo histórico, pero lo que se trata es que esa delantera que nos llevan sea la mínima. E o PP pide máis protección. Ya va siendo hora de que empiecen a protegerlos. No sé si es peor casi la rectificación, que creo que no es rectificación, ¿no? Porque no hemos visto un perdón, disculpa, me equivoqué, puede pasar. Mentres a investigación avanza, estáse a elaborar o atestado final do sinistro e comeza a inspección das dúas patrulleiras implicadas. A Garda Nacional Portuguesa está a colaborar coa Garda Civil na localización dos narcos implicados. Sospeítase que puideron escapar dirección Portugal para evitar o dispositivo de vixilancia posto en marcha na costa española. Esta tarde a mesa do Congreso volve ver a proposición de lei que impulsa o PP para recoñecer como profesión de risco a da Garda Civil e a Policía Nacional. A sorpresa volverá a quedar conxelada. Todo apunta a que Sumar e o PSOE decidiron aplicar unha nova prórroga, número 71. A Garda Civil continúa co seu traballo e con importantes operacións contra o tráfico de drogas. Hai 2 persoas detidas en Cartaxena despois dunha nova persecución ás narcolanchas. A investigación está aberta, non desbotan novas actuacións. O delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, participaba nun acto no Pazo de Mariñán. Blanco agradeceu o traballo dos homes e mulleres da Benemérita para consolidar Galicia como a segunda comunidade máis segura de España. E lembroulles que no último ano presentaron unha folla de servizo excepcional. Máis cousas, o español contaxiado con antivirus segue con síntomas, pero atópase ben no Hospital Gómez Ulla de Madrid. O resto están tamén ben de saúde, aínda que teñen que completar, xa o saben, unha corentena de 42 días. Sigue teniendo síntomas, pero que estaba estabilizado. Este é o último parte médico do único español que deu positivo. Os outros 13 volverá a facérselles outra PCR o domingo. E se seguen dando negativo, se podrá valorar que puedan recibir visitas con los equipos de protección. En todo caso, pasarán neste hospital 4 semanas. Despois, se evaluaría individualmente la pertinencia de poder realizar la cuarentena, evidentemente, en otro lugar que no fuera en el Hospital Gómez Ulla, incluyendo como una de las opciones el domicilio. A nivel político, o presidente das Canarias insiste nas súas críticas ao goberno central. Arrogancia, prepotencia, caciquismo, seguidismo y, por supuesto, mentiras y ocultar la información. Dende a Moncloa pídenlle que abandone xa esa postura. Y tesis conspiranoica, cree que hay una conspiración de gente contra él y se ve amenazado, eso es la paranoia, de manera absurda, ¿no? E negan que ocultaran ningunha información. O caso máis grave deste gromo está nestes momentos en Francia e as noticias non poden ser peores. A pasaxeira do Ondius contaxiada empeorou nas últimas horas. Está na UCI, conectada a un pulmón artificial. En Italia, as 4 persoas baixo vixilancia deron negativo. É un home británico que coincidira coa muller que morreu despois de viaxar nun avión de KLM. Tamén o seu acompañante deu negativo, igual que unha muller argentina que viaxou a Italia dende unha zona endémica do seu país e doutro mozo italiano que estaba nesa aeronave de KLM. O Goberno cambia os baremos para o copagamento dos medicamentos e a parte que temos que aboar os pacientes polos fármacos subvencionados pola Administración. As persoas con ingresos baixos terán límites máximos de pagamento cada mes e redúcese a cantidade que teñen que aboar algúns pensionistas. Carlos.
Sí, Marta, moitos dos medicamentos que se venden nunha farmacia custan máis do que pagamos por eles, pero o obxectivo do goberno é que as condicións económicas, os cartos, non sexan nunca, ou cando menos no mellor dos casos, unha barreira pro acceso aos fármacos. Sobre todo, impedir que xente con ingresos baixos reduza ou mesmo chegue a interromper o seu tratamento porque lle supón demasiado cada mes. Por iso a gran novidade deste Real Decreto Lei é que se establecen uns topes máximos para as persoas activas, os pacientes activos, pero con rendas inferiores aos 35.000 euros, para que teñan sempre limitado o gasto en menciñas que terán que facer cada mes, algo semellante ao que xa acontece cos pensionistas. Podemos atopar un exemplo nestes andeis. Antes unha persoa activa con traballo pagaría uns 30 euros por estas pílulas pro colesterol. Agora hai topes para rendas máis baixas. Pagarías 8 ou 18 por el. E no resto do mes non pagaríais nada máis por o resto dos medicamentos. Esa é a gran novidade, que as persoas en activo con ingresos de menos de 35.000 euros ao ano terán limitado o que pagan cada mes polos medicamentos, entre 8 e 62 euros. Facilita moito a que a xente poda tomar a medicación e non vexa con problemas ni dificultades para levar a cabo eso. Tamén se establece un novo tramo de copagamento para os pensionistas con rendas medias, cun tope de 13 euros ao mes. Chegalle ben, vamos, chegalle ben de gasto, porque estás todo o mes a dalle que te pego. Y que hayan hecho esto de reducir es una cosa fantástica. A idea é evitar que persoas de ingresos baixos renuncien ou reduzan os tratamentos de enfermidades crónicas, como a diabetes. Hai outra serie de medicamentos, bueno, pues porque interrompas un par de días non vai pasar de nada, como pode ser pues, un protector de estómago ou algo do colesterol, porque 2-3 días estes en elas non pasa nada, pero hai certo tipo de medicamentos para diabetes, para tensión, antipilépticos, cousas así, que non se poden suspender. Ollos, só se limita o copagamento dos medicamentos subvencionados, non os de prezo libre. A Comisión Europea xa saben que está investigando un posible desvío de fondos de recuperación por parte do Goberno de España. Analizan o informe do Tribunal de Contas español. Agora Bruxelas di que un desvío temporal deses fondos non ten un impacto significativo no presuposto. María. Sí, o vicepresidente da Comisión, Rafael Fito, confirma que Bruxelas segue revisando ese posible uso de case 2.400 millóns de euros de fondos europeos para pagar pensións en España durante o 2024, pero hoxe aquí lanzou unha mensaxe de calma. Asegura que coa información dispoñible ata o de agora podería tratarse dunha operación temporal para facer fronte a un aumento inesperado do orzamento e sen impacto nos fondos de recuperación. Bruxelas tenta así frear a polémica, especialmente tras as presións chegadas dende Alemania, onde a prensa xa fala dun escándalo de primeiro nivel. A Comisión lembra, iso sí, que continúa comprobando os sistemas nacionais de control e que se detecta calquera fraude, corrupción ou conflito de intereses pode actuar. E o Pleno do Senado, cos votos do Partido Popular e de Vox, reprobou a vicepresidenta terceira ministra para a Transición Ecolóxica, Sara Egesen, e reclama o seu cesamento inmediato pola xestión do apagamento do 28 de abril do ano pasado. A muller do presidente do Goberno, Begoña Gómez, pídelle ao xuíz Peinado que paralice a causa na súa contra ata que se resolva o recurso que interpuxo contra o xurado popular. En febreiro xa a Audiencia Provincial freara esa opción, a existencia dun xurado popular no xuízo contra ela, pero Peinado retomouno nun auto un mes despois. Propón que a muller do presidente sexa xulgada fronte a un xurado popular polos delitos de tráfico de influencias, malversación, corrupción nos negocios e apropiación indebida. E a presidenta do Goberno navarro comparecía no Parlamento Foral na comisión que investiga as adxudicacións públicas. Chivite dixo que non houbo en ningún caso corrupción. Ha evidenciado que no ha habido injerencias políticas en las decisiones de los órganos como las mesas de contratación y que tampoco hay atisbo de corrupción en mi gobierno. Pongo mi honestidad como aval a mi responsabilidad política. Nadie ha encontrado ni encontrará ningún delito en mi desempeño. A protesta do metal volve paralizar Vigo na segunda xornada de folga no sector. Desta volta houbo dúas marchas que saíron á primeira hora e acabaron confluindo.
Houbo unha dobre protesta porque hoxe traballadores das ferreterías, talleres e empresas de instalación sumábanse aos demais empregados do metal. Tamén soubemos que a folga se vai estender, Xoel, á provincia da Coruña. Si, os traballadores do metal coruñés están convocados a esa primeira xornada de folga o vindeiro 19 de maio polo bloqueo nas negociacións do seu convenio colectivo provincial. Traballadores que se suman así aos preto de 40.000 tanto do metal como do comercio do metal que hoxe estaban chamados nesta provincia de Pontevedra a seguir unhas manifestacións que, segundo as centrais sindicais, tiveron un seguimento masivo deixando milleiros de postos de traballo baleiros en empresas de toda a provincia de Pontevedra. Traballadores que reclaman non só melloras nas súas condicións salariais, senón tamén melloras nas súas condicións de traballo nun sector marcado tanto pola precariedade como pola alta sinestralidade. Dende os sindicatos critican tamén a posición inmobilista por parte das patronais. O metal volveu parar este mércores en Pontevedra. Uns 33.000 traballadores estaban convocados á folga nesta xornada que os sindicatos consideran un éxito. Está totalmente parado o sector, non hai actividade, pode haber actividade unha pequena que xa os piquetes os convenceron, con lo cal está totalmente parado. Entre as demandas do sector, melloras salariais que permitan facer fronte ao encarecemento da vida, pero tamén das condicións de seguridade. A pelota, din, está agora no tellado da patronal. Ten que haber un movimento por parte da patronal para que se poida generar un preacordo que sea ratificado polos compañeiros do metal. Esperemos que a patronal tome notas e quite da sin razón na que está metida, chame a negociar e atenda as demandas dos compañeiros e compañeras do sector. A folga vai continuar este xoves e o próximo día 19 de maio estenderase tamén á provincia da Coruña. Os socialistas galegos céntranse noutro sector, pídenlle á Xunta equilibrio e rigorosidade para reactivar proxectos mineiros que caducaran á hora de reactivalos ou non. Lembran que algúns foron moi polémicos no seu momento, como a mina de Corcoesto. Piden diálogo cos concellos e cos veciños. Nós non somos os de, como PP, de todo vale, todo se vende. Os nosos recursos naturais, o vento, a auga, as minas, e tampouco somos os de aquí nada se pode poñer, é dicir, non somos os do non tampouco. O que pedimos é planificación, rigurosidade e equilibrio. Outro sector, o da construción, non frea a súa caída, baixou un 4,3% en marzo, suma 3 en negativo na taxa interanual. Unha caída que achaca basicamente a derruba da construción de edificios. É unha actividade que baixou un 37,5% respecto a marzo do ano pasado. Fíxense, o goberno portugués toma medidas para aumentar a oferta de vivenda no seu país. Entre elas, baixa o IBE na construción. Brais. Pois si, ante unha das maiores crises de vivenda en toda Europa, en Portugal entran en vigor medidas fiscais para estimular a entrada de casas no mercado. E si, a máis chamativa é a redución do IBE da construción do 23 ao 6%. Ademais, hai grandes beneficios fiscais para os propietarios que poñan os seus pisos en aluguer permanente, pero estes descontos só se aplicarán ás vivendas que obedezan ao que o goberno considera un prezo moderado e que cifra en vendas de ata 660.000 euros e alugueres mensuais de ata 2.300 euros, o que xa abarca máis do 90% de casas do mercado e, polo tanto, non obriga de momento a reducir os prezos. Aquí os populares galegos sacan peito das medidas en vivenda que puxeron en marcha dende a Xunta, como a suba no tope das rendas para poder optar a un inmoble protexido. Fronte ao compromiso do goberno galego e o traballo que realiza dende as súas competencias, temos a un goberno central que non asume a gravidade do asunto e que ao longo destes 8 anos só fixo facer da vivenda un artículo de luxo. O único que lograron foi bloquear o plan de vivenda do Partido Popular. Galicia suma prazas de educación infantil coa apertura dunha nova escola, Ana. Abriu hai uns días esta Escola de Ferroucha en Pontareas, xa ten lista de agarda para o próximo curso, ten capacidade para 100 de nenos e nenas e ofrece ás familias unha nova filosofía pedagóxica. Alfonso Rueda reivindica que grazas á gratuidade da educación infantil, Galicia ten a taxa máis alta de España de matriculación nesta faixa de idade.
6 aulas para un cento de meniños, sala de usos múltiples, patio de xogos, cociña e lavandería nunha parcela de 2000 metros cadrados. Unha nova escola infantil para dar resposta ás necesidades de conciliación dun concello, Ponteareas, que nos últimos anos non para de aumentar en poboación. Concellos, vilas como Ponteareas, que siguen medrando, cada vez se achegan máis aos servizos de primeirísima categoría e, polo tanto, hai que darllos. E hai que traballar para que así sexa. E este é un perfecto exemplo. Alfonso Rueda reivindica que Galicia ten a taxa de matriculación en infantil máis alta de España ao nivel dos países nórdicos grazas a ser a única comunidade coa matrícula gratis. Por certo, o Goberno Central comprometeuse o presidente do Goberno no seu discurso de investidura hai 3 anos que iba a botar unha man. Eu ainda estou esperando e ainda non perdo as esperanzas de que este esforzo non sexa solo entre os concellos, a Xunta, a Diputación, que tamén aquí tuvo unha parte importantísima. As de Ponteareas son parte das 1000 prazas en escolas municipais financiadas pola Xunta nos últimos meses. A partir de setembro, varios produtos de América do Sur van estar prohibidos nos nosos mercados. Estará vetada a carne do Brasil e vai ser unha excepción a ese acordo da Unión Europea con Mercosur. Bruxelas di que non poden entrar nos nosos supermercados porque usan demasiados antibióticos. O veto afectalle á carne, pero tamén ao mel, os embutidos ou ao peixe. E Donald Trump acaba de chegar á China e inicia ali unha visita oficial que é a primeira dun presidente estadounidense en 9 anos. A última fora do propio Trump tamén, en 2017. Vai estar 3 días e tentará conseguir unha maior implicación chinesa para acabar co conflicto en Irán. Horas antes, o presidente estadounidense publicaba esta foto nas redes. Mostra a Venezuela coa bandeira dos Estados Unidos e coa lenda 51 Estado. A principios desta semana, nunha entrevista, Trump dixo que consideraba seriamente converter Venezuela nese número 51. O rei Carlos III dirixiuse ao Parlamento británico anunciando os proxectos que preparou o goberno para este curso político. É un acto solemne, pero este ano está ademais marcado pola tensión sobre o futuro do primeiro ministro británico. Xa ven que os propios laboristas o rexeitan. Entre os anuncios, proxectos sobre inmigración e sanidade pública, María. Un acto solemne ensombrecido pola tormenta política dentro do Partido Laborista pola continuidade de Keir Starmer. A través do rei, o goberno anunciou unha serie de medidas para mellorar as infraestructuras, a policía ou o Sistema Nacional de Saúde, así como plans para conter a suba do custo da vida. O rei tamén mencionou o proxecto de lei que prepara o goberno para estreitar os lazos comerciais con Bruxelas e despois do discurso coñeceuse a intención do ministro de Sanidade, un dos homes fortes dos laboristas, de dimitir e disputarlle o liderado a Keir Starmer, o que podería forzar a súa dimisión. Recuperamos estas imaxes do incendio forestal máis grande no que vai de ano en Galicia. Arrasou case 900 hectáreas en Ponteareas o mes pasado. Orixinábase ese lume nun tractor que facía traballos forestais. Pois tanto o operario que o manexaba como o dono do tractor están investigados pola Garda Civil como presuntos responsables do incendio. Nuria. Trátase, Marta, dun veciño de Bueu e outro de Fornelos de Montes. Ambos estaban traballando en labores forestais xusto neste punto, na parroquia de Padrón. Segundo as pesquisas do Seprona, o lume orixinouse no tractor co que estaban traballando, polo que están sendo investigados por un delito de incendio forestal provocado por unha neglixencia, por unha imprudencia grave. O lume comezou neste foco, pero progresou axiña entre Ponteareas, Mos e Pazos de Borbén e houbo mesmo que desaloxar algúns veciños pola proximidade das lapas, unhas lapas alimentadas polo forte vento daquela tarde e tamén polas altas temperaturas daquela tarde do 6 de abril. O lume consumiu preto de 900 hectáreas e xa o lume máis grande do que levamos de 2026. A cabina deste camión fixolle tixeira e así quedou no viaduto. En plena noite, tras perder o control do vehículo, o condutor acabou caendo dende esa cabina ao baleiro cunha altura duns 30 metros. Ocorreu na autovía das Rías Baixas, a altura de Melón. O sinistro obrigou a pechar o tráfico e arestora xa se pode circular, Cristina, pero só por un carril.
O camión quedou atravesado ocupando os 2 carrís de circulación, o que obrigou a cortar o tráfico este treito da autovía das Rías Baixas. Tamén tivo que intervir un guindastre de gran tonelaxe, os bombeiros do Carballiño, para retirar o vehículo e habilitala de novo o tráfico. O dramático deste accidente que o condutor non faleceu por mor do sinistro en sí, senón o precipitarse desde a ventá, desde a porta do camión, que quedou pendurado nun viaducto duns 30 metros. Esta é a imaxe coa que amenceron os habitantes desta casa de Melón, a cabina dun tráiler pendurada do viaducto da autovía. Ocorreu de noite, algo antes das 5, pero non foron conscientes da situación ata que se ergueron pola mañá. A miña muller está toda nerviosa e eu tamén tamén. O condutor do camión, un veciño de Cortegada de 50 anos, caeu desde a cabina. A cabeza trasora queda pendurada sobre o viaducto e o conductor descoñecemos todavía se lle abriu a porta ca virulencia do impacto ou abriuna el intencionadamente. A intervención máis urxente foi para localizar o condutor. A zona onde caeu non ten fácil acceso e os bombeiros tiveron que habilitar un camiño para os sanitarios que finalmente só puideron certificar o falecemento. Tuvemos que facer oco na vegetación, na maleza, para poder primeiro facer a inmovilización do corpo e o posterior rescate. O tráfico en sentido Ourense foi desviado pola Nacional 120 entre a Cañiza e Melón ata que ás 12:15 quedou liberado o carril esquerdo. Non foi o único accidente da mañá en Galicia. En Cambados, unha aplanadora de 900 cabalos de potencia levou por diante unha pequena dorna. Nela ía Marcelino, un veciño da vila, que quedou ferido e que se atopa Alejandro na UCI. Si, Marta, pois por razóns que aínda se están a investigar, esa planadora bateu contra esta dorna que poden ver agora mesmo en directo e literalmente pasoulle por enriba, deixándoa totalmente esnaquizada na zona da popa. A persoa ferida, como ti ben indicabas, tratase do mariñeiro que ia nesta pequena embarcación, que foi rescatado polo outro barco implicado neste suceso, foi trasladado ata aquí a Toporto e de aquí evacuado ao hospital. Agora mesmo estáse a recuperar das súas feridas na unidade de cuidados intensivos do Hospital de Montecelo. Puxose en marcha un amplo operativo conformado por Salvamento Marítimo, tamén Gardacostas de Galicia e axentes da Policía Local e da Garda Civil. A corrente do río arrastra un home ao que salvan os servizos de emerxencias con cordas. É un simulacro, o adestramento do Corpo de Bombeiros de Lugo. En menos de 20 segundos ya estábamos pasados el pantalán, ya no había que hacer con nosotros, o nos recogía la lancha o nos íbamos por abajo. Son as primeiras instruccións que reciben do rescate. Cando unha persoa é arrastrada pola corrente, non hai minutos que perder. Un piragüista que este entrenando, que se atopa, que se cae da piragua, un nadador que se encontra nun espacio pois agotado. Hoxe era un exercicio práctico, pero este tipo de situacións son máis frecuentes do que pensamos. Neste tipo de rescates, o fundamental é coñecer o medio e coñecer os materiais. Entonces, con iso, o que fai é que melloremos nos tempos de resposta e nas actuacións que levamos a cabo. Os que hoxe tiran da corda son os estudantes do único ciclo de emerxencias que se imparte en Galicia. Rescate acuático, rescate en accidentes de tráfico, rescate en espacios cerrados como pode ser, ou pechados como pode ser un ascensor. En caso de incendios, tocamos todo o tema de incendios en interior, incluso con sustancias perigosas e industriais. Son os futuros bombeiros urbanos e forestais e aprenden dos que xa están en activo. Nunha cidade como a Lugo, desenvolverse no río é fundamental, por iso todos os bombeiros do Parque Municipal teñen formación en rescate acuático. Si se vai producir un shock anafiláctico, pode producirse nuns poucos minutos, entonces será o mellor non esperar. O que pode pasar é que se pecha a vía aérea e aí incluso hai que facer unha intervención de urxencia, que é aventurarse un pouco, decir a vida da rapaza, pero probablemente sí. E é que unha crise alérxica estivo a piques de custarlle a vida a unha moza que viaxaba nun tren da Coruña a Santiago. Por fortuna, varios viaxeiros eran médicos e un dispuña dunha dose de adrenalina. Bruno é un médico ourensán que está a piques de rematar o seu primeiro ano de formación como especialista en oftalmoloxía en Vigo. Pero esta fin de semana tivo que protagonizar unha intervención de urxencia fora da súa área sanitaria e da súa especialidade.
No traxecto entre Santiago entre a Coruña e Santiago, pois pediron un médico por megafonía. Bruno acudiu ao vagón no que os revisores estaban atendendo unha rapaza que tiña a cara moi colorada e moi hinchada. O primeiro que pensei foi nunha reacción alérxica grave que pode desencadenar nun shock anafiláctico. O importante é que o edema lle comprime a vía aérea, esta se pecha, entonces a paciente pois pode quedar en asfixia, non? A indicación nestes casos é subministrar adrenalina intramuscular canto antes. Entonces o que fixemos foi pedirlle adrenalina ao revisor, pero non tiña. Dixo que no botiquín non había. Por megafonía preguntaron se algún pasaxeiro tiña un dispositivo dos que adoitan levar consigo as persoas alérxicas, mentres Bruno e outros colegas médicos que se foron sumando pensaban noutra posible intervención de urxencia. De repente aparece correndo un pasaxeiro coa adrenalina. A medicación funcionou, pero a experiencia puxo de relevo a cuestión de se esta medicación debería formar parte do botiquín dos transportes públicos. Sí que é importante ter a adrenalina, parece bastante coste efectiva, pero sí que é verdade que para recoñecer unha persona que necesita adrenalina quizás faga falta un pouco máis de información. Sí. Un grupo de mozos decide resolver as súas diferenzas a golpes, a plena luz do día, en un céntrico lugar de Foz. A discusión comezou entre eses dous rapaces que víamos, pero houbo finalmente 5 implicados. Estendeuse ademais a alarma entre os veciños porque se produciu coincidindo coa saída en varios centros escolares. A tranquilidade dos veciños de Foz viuse alterada por unha lea con armas. Aquí, que nunca houbo destas cousas, extrañase todo o mundo. Non, menos así pola tarde. Os veciños alertaron a policía local de que viran coitelos e unha pistola. Os coches baixaban e eles non se preocupaban de que viñan os coches ni nada, metíanse polo medio e un deles arrebolaba pedras. A xente enseguida nos empezaron a decir o que vai vestido de amarillo leva unha pistola e tal. Era o que escapaba hacia onde fomos preferiblemente por o máis peligroso, non? E nada, collémolos aí a 100 metros, a 3 deles, cacheámolos, preguntamos por a pistola, e decían que non tiña pistola. Bueno, un deles ao final veus a boas, vimos onde a deixou tirada. Era unha pistola de aire comprimido, difícil de diferenciar a primeira vista dunha de fogo. Mentres que non as vexas claramente, non sabes se é real ou non, porque son pistolas metálicas e, por outro lado, non se pode portar na vía pública. Tamén incautaron un coitelo. Non foi este o primeiro incidente que protagonizan os implicados. A policía denunciará os feitos no xulgado. A palabra é brutal, e non o dicimos nós. É o termo que usou a Policía Xudicial para describir o parricidio de Muros que se está a xulgar na Coruña. Tenía el cráneo completamente destrozado. No se lo puede describir de otra manera. O sea, si llegaban incluso a apreciar en el cráneo marcas lineales del arma utilizada en ese golpeo. Yo creo que nos encontramos con un escenario tan bestial en los 34 años, 30 y pico que llevamos de servicio. Os veciños de Pontevedra respiran hoxe algo máis aliviados. A policía desactivou unha banda dedicada aos roubos. Hola, buenas. No, gracias. Nada que comentarnos nin polo interfono nin cando baixa a rúa e grábanos. Sae do portal no que onte pasaba isto. Operación especial da Garda Civil moi cedo, cando a cidade aínda non espertara. Un furgón de la Guardia Civil en el que ya se intuía que podía pasar algo porque venían equipados con los trajes antidisturbios, cascos y demás, y al poco rato bajaron del coche camuflado y de la Guardia Civil muchos agentes totalmente equipados antidisturbios, incluso con este aparato para tirar en la puerta. Movimento fora e tamén dentro do edificio. Subieron hasta la tercera planta, que se notaba por las luces de los policías y porque iban encendiendo, y a partir de ahí unos gritos, golpes y demás. No piso que registraron viven 3 persoas, 2 delas un mozo e unha moza esperaron na cafetería que está en fronte a que marchara a Garda Civil. O terceiro foise con eles. Estaban sacando papeles, llevaban unas cajas y al final salió con un chico detenido, no iba cubierto. O sea, sé que era alto y nada más, joven.
En total foron 2 os detidos, o segundo noutro punto da cidade. Están investigados por unha vaga de roubos en toda a provincia. Coméntase que da casa sacaron aparellos electrónicos, pero non hai datos oficiais da operación. Ambos quedaron en liberdade á espera de que avance a investigación. Un 13 de maio como hoxe, curiosamente tamén un mércores, pero do ano 1981, Xoán Paulo II sufría o atentado máis grave contra un papa. Esta mañá, o actual León XIV achegouse a placa que recorda ao papa polaco na praza de San Pedro e indica o lugar onde recibiu 4 disparos. Aquel atentado ocorreu nunha praza de San Pedro ateigada para celebrar a festividade da Virxe de Fátima. Da multitude saiu un sicario e extraficante de armas. Disparoulle 4 tiros, alcanzouno no abdome, nun brazo e nunha man, pero sobreviviu no hospital. Na xenda de hoxe do Papa León XIV estaba tamén recibir unha representación do Deportivo da Coruña. Levaronlle un agasallo co gallo do 120 aniversario do club. Javier. Si, a falta de 3 xornadas para rematar a competición, dirección e xogadores do Deportivo puideron estar aquí no Vaticano para tratar de conseguir que desde arriba tamén chegue algo de axuda para conseguir o ascenso. Regaláronlle ao Papa León unha camiseta co seu nome e unha imaxe da patroa da Coruña. Entre os presentes estaba David Mella como representante do equipo masculino e Milene Cabral do feminino. Esa niña, joder, que tiene derecho a hablar. Que todos vosotros sois moi feos, joder. É un dos momentos da comparecencia de Florentino, pero hai moitos máis. Foi unha rolda de prensa cargada de declaracións polémicas das que hoxe se fala en calquera tertulia ou café de media mañá. Eu empecé a velo e dixen, xa está, non quero velo máis. Podría ter unha actitude un pouco máis respetuosa, por así decirlo. Me pareció como mucho más alterado de lo que yo me esperaba. Florentino Pérez non deixou indiferente a ninguén, levaba 11 anos sen dar unha rolda de prensa, a donde converteuse nunha das máis comentadas en España, moito máis aló do aspecto deportivo. Había moita expectación polo que puidera decir Florentino Pérez e as súas declaracións non gustaron. Como que estaba súper alterado. Todas as respostas que dou como parecerme un pouco saídas de tono. Empecé a velo e dixen, xa está, non quero velo máis. Moita prepotencia, entonces é o que pasa. Fue un hombre antiguo, ¿no? Supongo, pero hay cosas que siendo presidente de Madrid no puede decir así tampoco, ¿no? Incluso os xestos que utilizou, vese que é unha persona sobrepasada. Críticas na rúa e tamén nas redes sociais con avalancha de memes coas súas palabras máis polémicas. Que los niños de África puedan ver el fútbol gratis. Tendrán que echar a tiros. Bueno, se pegan todos los días. A ver, esa niña, joder, que tiene derecho a hablar. Que todos vosotros sois moi feos, joder. Florentino denunciou unha campaña mediática contra o Real Madrid. 2 artículos que hay en el ABC hoy contra el Madrid. Yo creo que una mujer que no sé ni si sabe algo de fútbol, pero bueno. La verdad me parece bastante denunciable, denigrante y que refleja cómo sigue la sociedad en tema del machismo y la desigualdad. 2 químicos británicos e un biofísico francés comparten o Premio Princesa de Asturias de Investigación Científica e Técnica 2026. O anuncio facíao esta mañá o xurado do galardón. Destaca que as tecnoloxías desenvolvidas polos premiados deron lugar a unha ferramenta xenética de uso cotián que revolucionou a medicina personalizada. Son os pioneiros da secuenciación rápida de ADN. En vésperas do Día das Letras Galegas, o BNG aposta por implementar medidas para defender o uso do galego en todos os ámbitos. Ana Pontón sinala a necesidade de actualizar a Lei de Normalización Lingüística e presentou medidas concretas para mellorar a situación da nosa lingua, o galego. A primeira é triplicar os recursos que se destinan á lingua galega que a día de hoxe están en mínimos históricos. En segundo lugar, suprimir ese decreto da vergoña que está supoñendo unha total desgaleguización do noso sistema educativo e que provoca que os nenos e nenas que entran pola porta da escola falando galego saian sin falalo.
O grupo vigués Eladio y los seres queridos presentaron esta mañá en primicia o seu novo disco na Radio Galega e na Televisión de Galicia. Un mini concerto homenaxe a Begoña Caamaño na programación especial da Corporación na Semana das Letras Galegas. O novo disco inclúe o tema Agardarei, baseado nun poema de Celso Emilio Ferreiro, co que o grupo volve reivindicar a canción tradicional galega. Eu sempre penso que temos un pouco a sagrada misión de facer cancións en galego populares fora de Galicia, non? Por exemplo, para non ser unha satisfacción tremenda tocar nun sitio en Albacete tal, que todo o mundo cante en galego, non quero perderte, agardarei. O Peirao de Transatlánticos de Vigo vai se transformar do 4 ao 13 de setembro nun gran recinto musical no que se vai acoller o Festival Son e Mar, incluído na programación dos concertos do Xacobeo. Haberá uns 50 recitais con xornadas dedicadas á música dos 90, á música urbana, á galega actual e á movida viguesa. A Universidade de Santiago lidera a Rede Española de Filosofía da Intelixencia Artificial. Ante o cambio máis acelerado e máis global da historia da humanidade, este foro busca repensar un futuro que favoreza as persoas e non estea supeditado aos intereses das grandes corporacións. Desde a Praza de Mazarelos, os filósofos do futuro din que nunca na historia se revisaron tanto como a hoxe os primeiros pensadores da Grecia clásica. Aquí na Facultade de Filosofía de Santiago está a sede da Rede Española de Filosofía para a IA, que preside o propio decano. A humanidade xa non está no centro como antes se pensaba, non? Entón, isto se sigue avanzando, todo o mundo nos relaxamos e imos delegando nesa inteligencia que nos está un pouco replicando. Estou eu mesma perdendo as capacidades igual. Os alumnos falan da necesidade de non delegar a atención e o pensamento, como xa delegamos a capacidade de cálculo nas calculadoras. Non debemos demonizala, debemos utilizala como unha ferramenta sendo consciente das implicacións que isto ten. O pensamento humano non é rápido. Realmente ti para pensar algo, sobre todo en ámbitos como política, como ética, ao final a solución rápida non é sempre a mellor. A ferramenta principal debería ser isto. Falaras fai un momento de ética da inteligencia artificial. Eu falaría máis de política da inteligencia artificial. Podemos facer con ela para cambiar a sociedade. Ante unha tecnoloxía que avanza e case parece replicarnos, os filósofos apelan ao papel da conciencia humana e falan de ética, de información e de acción para decidir o futuro. Pois agora falamos de futuro, pero máis a curto prazo, falando desa previsión para esta tarde, unha tarde que ven marcada pola entrada desa circulación de norte que iremos notando cada vez con maior presenza segundo vayan pasando estes días e todo acompañado ademais de descenso das temperaturas. De momento, ese norte notase nas provincias da Coruña, na provincia de Lugo, nunha xornada na que salvamos a mañá sen precipitacións e a tarde, pois, esa nortada a traer algo de orvalliscada á zona máis norte, esa área da Mariña, e algún chubasquiño máis perdido, pois, nas áreas máis o sur, na provincia de Ourense. En canto rematen os deportes, falamos máis devagar do tempo. Nas redes xa os verían, podemos atopar centos de vídeos de gatos hipnotizados diante da televisión como estes. A clave do comportamento está no movemento. Determinadas imaxes como paxaros, peixes ou roedores espertan o instinto de caza destes felinos. Tamén as cores intensas e os sons similares aos que hai na natureza. Pero moito ollo, non deixen o gato moito tempo diante da pantalla porque lle pode causar ansiedade. En Segovia está en marcha un festival Titirimundi que, ademais de espectáculos de monicreques, ten actividades como esta exposición. De la caverna al cine, un viaje a través de los títeres e unha mostra que percorre a historia da humanidade e das culturas dos 5 continentes a través de pezas e obxetos relacionados co mundo dos monicrequeiros. Así pechamos o telexornal. Ata mañá.